Pois imos xa logo coa última pregunta da orde do día, coa pregunta 23.366 do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego sobre o estado en que está a tramitación, así como as previsións que ten a Xunta de Galicia no referido á declaración da cheminea e outras instalacións da Central Termoeléctrica das Pontes como ben de interese cultural. Para dar resposta a esta pregunta, damos a benvida, por primeira vez nesta Comisión Sexta do Parlamento, a don Ángel Mira Montes Carballada, director xeral de Patrimonio Cultural, que aproveitamos a ocasión para darlle a noraboa polo seu nomeamento e desexarlle todos os nosos parabéns no seu desempeño. Xa para formular a pregunta ten a palabra o vocero de Bénega, o señor Golpacuña, por un tempo de 10 minutos. Grazas, presidenta. Bo día, señor director xeral. Benvido a esta Comisión Sexta. Hoxe queríamos preguntarlle a vostedes sobre a declaración como ben de interés cultural da chimenea central térmica de Daniel Endesa nas Pontes García Rodríguez. Pero vamos facer un pouquinho de historia, vamos contextualizar por que está vostede hoxe aquí para responder a esta pregunta. Empezamos aló por o 21 de marzo de 2022, cando o Ministerio de Transición Ecolóxica do Goberno do Estado emiteu unha resolución pola que se formula a declaración de impacto ambiental do proxecto de desmantelamento dos 4 grupos da central termoeléctrica das Pontes de García Rodríguez. En esta declaración ambiental non se recolle ninguna das partes das construcións como interese, non se fai ningún plan de conservación de ninguna das partes da instalación que agora ocupa a central. Previamente, aló polo abril de 2021, febreiro de 2021, perdón, a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural emitiu un informe no bendito procedimento no que se indicaba a existencia de elementos potencialmente integrantes do patrimonio cultural de Galiza, que non foran convenientemente estudados dentro da perspectiva dos seus valores culturais, da súa avaliación, e que, en conclusión, se estimaba da forma desfavorable a demolición da chimenea. E por isto, tendo en conta as evidencias de existencia dun valor cultural sobranceiro da chimenea, a Dirección Xeral de Patrimonio resolve incoar de oficio o procedimento para declarar BIC, para declarar ben de interese cultural a chimenea central termoeléctrica das Pontes en xuño do ano 22. Na tramitación deste procedimento, a Dirección Xeral de Patrimonio solicita informe a diversas ocasións a varios órganos consultivos, tal cual figura no artigo 7 da Lei de Protección do Patrimonio, mais no expediente administrativo só constan un par de informes preceptivos favorables ao valor cultural sobranceiro da chimenea necesarios para poder declarar ben de interés cultural, según se establece no artigo 18.2 da propia lei. En consecuencia, con esta falta de resposta de informes, o 20 de xuño de 2024 o procedimento administrativo para declarar BIC a chimenea central térmica das Pontes caduca, en aplicación do artigo 20.2 da propia lei. Ao ter transcorrido 24 meses dende a data de resolución de incoación sen resolverse e notificarse o procedimento. Pero antes desa data, antes de que pechase o procedimento e se declarase a súa extinción, aló polo 24 de maio de 2024 trouxemos a esta Comisión Sexta unha iniciativa na que pedíamos non só a declaración de BIC da chimenea, apoio a esa declaración BIC da chimenea por parte do Parlamento, senón tamén solicitábamos que esa declaración se estendese a varios elementos máis do complexo fabril, nomeadamente o parque de carbóns, sala de turbinas, o estor de refrigeración e a sala de control asociada a esa turbina. En este punto, cabe repasar as intervencións que se deron nesa comisión, e non só nesa comisión, son intervencións que se fixeron públicamente, como a publicación que tivo o alcalde das Pontes na Voz de Galicia, donde declaraba esa solicitude do Bloque Nacionalista Galego como ocorrente. En fin. Por certo, nesa comisión, tanto o Partido Popular como o Partido Socialista votaron en contra da iniciativa do Bloque Nacionalista Galego. E, como dicía, o alcalde das Pontes acusábanos de hipotecar o futuro da vila, hipotecar o futuro dun concello que precisa urxentemente chave industrial, e para acadar a superficie industrial necesaria, o mellor é utilizar os terreos da antiga central térmica para localizar un futuro polígono industrial. Claro, esta posición do alcalde das Pontes non ten en conta fundamentalmente dous factores clave. O primeiro é que eses terreos non son do concello. Eses terreos teñen dono, son de Daniel Endesa,
e no momento non temos constancia de que haxa ningún acordo de cesión, ningún acordo de venda ou permuta dese chan. E o segundo factor, que non tivo en conta o propio señor Formoso, é que esqueceu que leva sendo alcalde das Pontes en do ano 2007. 18 anos de poder municipal nun concello industrial donde non se fixo nin un só metro cuadrado de chan. Pero, bueno, para rematar cas ocurrencias, o 22 de setembro de 2024, o propio alcalde suscribiu a adhesión do Concello nas demandas da Plataforma polo Patrimonio Industrial das Pontes. E, bueno, unha vez máis tamén hai que poñer a bancada de enfrente diante das súas propias contradicións, porque nesa plataforma que defende a conservación do patrimonio industrial das Pontes tamén está representado o Partido Popular, ainda que aquí voten en contra das iniciativas que trae o Bloque Nacionalista Galego. É canto menos que curioso. Cando o tema está liderado polo Bloque é toda unha ocurrencia, pero agora cae detrás unha plataforma cidadá, por certo, bastante activa, bastante reivindicativa, pois a cousa cambia. Non sei cal foi o motivo desa viraxe, pero a uns e a outros, benvidos á cordura. O caso é que este capítulo non remata coa extinción do expediente polo prazo, senón que o pasado 26 de setembro entra no rexistro da Xunta unha solicitude dun particular en que demanda que se inicie de nova tramitación de declaración de ben de interés cultural da chimenea. Entón, estamos de novo no cadro de saída, volve a empezar a partida outra vez, ainda que eu coido que o contexto social, o contexto político é bastante diferente. Parece que, canto menos, as forzas políticas estamos noutra tesitura que non estábamos por aquel entonces. Ainda que de momento, e remarco isto, de momento, porque sempre hai tempo a cambiar de idea, non estamos todas as forzas políticas no mesmo discurso. A meirande das forzas políticas do Concello, a meirande das forzas políticas representadas neste Parlamento, confórmase coa conservación da chimenea, pero nós, no Bloque Nacionalista Galego, imos máis aló e temos unha proposta un pouco diferente. A nosa proposta, a nosa postura, pasa por conservar, a parte desa chimenea, dúas torres de evaporación, unha turbina con todos os seus elementos de control necesarios e o parque de carbóns. E voulle dar os motivos de por que estamos nesta posición. E vou empezar por esta última infraestructura, polo parque de carbóns. Cabe mencionar que é unha obra singular da enxeñería, unha obra que chama a atención. De feito, é o segundo edificio diáfano máis grande do mundo. O segundo edificio diáfano máis grande do mundo, con 97.420 metros cuadrados. Só por detrás do hangar que ten a empresa Airbus en Francia, con 122.500 metros cuadrados. Unha curiosidade ao respecto, nesa lista de edificios diáfanos mundiais, xigantes, na sexta posición está o parque de atraccións Tropical Island Resort, en Alemanha, e ese parque de atraccións está ubicado nun antigo hangar de Zeppelin, un antigo hangar que se construiu na Primeira Guerra Mundial. Un exemplo do que é a conservación e posta en valor do patrimonio industrial. A respecto do resto de instalacións sobre os que, dende a nosa proposta, pretende aplicar a protección, estaría tamén conservar a de dúas torres de refrigeración próximas entre sí. As torres están repartidas a ambos lados da central, dúas a cada lado. O lógico sería conservar dúas próximas, dúas que forman un conxunto para non perder esa perspectiva da dimensión real que ten ou que tivo ese complexo fabril. Dado que esas fumarolas, esas torres de evaporación, son un elemento indispensable e facilmente identificable dentro de calquera instalación que utilice o ciclo de vapor de auga. E non só propoñemos darlle un uso testimonial, é dicir, non queremos que quede aí de pé a esas torres, senón que vai xunguido con a proposta de manter unha turbina con todos os seus elementos de control. Unha das nosas propostas, que xa se encargou o alcalde das Pontes de ridiculizar, é a de darlle un uso museístico a todo este conxunto, creando o que podría ser o Museo Galego da Electricidade, que debería contar cun plan de usos de xestión que podría compatibilizar o uso museístico con outro tipo de usos como recreativo, ocio, etc., e no que deberían participar todas as administracións públicas implicadas, tanto a administración estatal como a administración galega, como a propia Deputación que preside o mesmo alcalde, e incluso o Concello. E, dende logo, quen ten que participar en todo isto é a empresa. E aquí
queremos incoar a responsabilidade que endesa ten para con toda a comarca do Eume, non só co propio Concello, ou para o que se denomina agora a zona de transición xusta, non? Para toda a comarca afectada polo peche primeiro da mina e o da central. Ese conxunto debía completarse con outras instalacións enerxéticas pasadas, presentes e futuras de xeración eléctrica ou térmica do Concello das Pontes e do veciño Parque Experimental de Sotavento, que está escasamente a 5 kilómetros. Porque para isto a Vila das Pontes é un enclave moi singular na que conviven prácticamente toda fonte de enerxía renovable das que hoxe se dispón, dende hidráulica, dende fotovoltaica, pasando pola eólica, pasando tamén por unha fábrica de combustible de biomasa, por unha fábrica de pellets, a fábrica máis grande de pellets que temos no país. Por certo, participada pola Xunta tamén. Xa nun futuro, aínda que non se sabe cando, pois tamén imos contar na contorna co resto de vectores enerxéticos, co hidróxeno verde, co amoníaco verde, e, como digo, isto máis unha desiderata a longo prazo que é unha realidade presente. Non sei como vou de tempo, señora Presidenta. Vou pasado, bueno, pois, entón vou directamente ás preguntas, porque creo que compre que, pertencendo vostede á parte de patrimonio, non á parte industrial, que llas maticemos un pouco. O que pretendemos saber hoxe, aquí, señor Director Xeral, é cal é o estado de tramitación desa chimenea como BIC, se hai previsión de que se amplíe o alcance de declaración de ben de interés cultural ao resto de instalacións, ou a unha parte desas instalacións, se hai algún plan previsto para facer un museo, ou hai un plan previsto de xestión, se realmente existe algún plan de xestión sobre ese terreo que ahora ocupa a propia central, non? E, bueno, a pregunta número 5 e a número 6 que lle chegaría a iniciativa non lle corresponde a usted respondelas, por tanto, deixo aquí a miña intervención e doy paso a segunda. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Para responder, ten a palabra o señor Miramontes. Moi bo día a todos e todas. Ben, vou tamén darlle as gracias polo recibimento á presidenta da comisión. Nada, adiantar tamén que máis alá de que eu son da comisión cuarta, tamén é un placer poder participar, non, na medida do posible en todo o que teña que ver con patrimonio cultural e poder dar resposta a todas as cuestións que se plantexen tamén dende esta comisión. Un pouco, eso, despois de escoitar o discurso e despois de ver tamén as cuestións plantexadas, bueno, sí que vai realmente todo na mesma línea, entón, bueno, intentarei darlle resposta ás que lle competen a patrimonio cultural. Bueno, a nivel tamén de contextualización, eso, como ben saben todos, esta declaración como ben de interés cultural foi solicitada pola veciñanza e as institucións das Pontes, maila iso, pois agora son tamén os técnicos e as técnicas da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural as que están a desenvolver, pois, eso, como en todos estes procedementos, o seu traballo, derivado do mesmo, pois só acadará o recoñecemento se cumpre cos requisitos que están claramente recollidos na nosa lei, o que inclúe tamén unha serie de informes favorables dos órganos consultivos. Isto é básico, non? Pero sempre, cando estamos falando destes temas, eu considero que tamén é importante facer esta contextualización, non? En canto un pouco xa as cuestións máis concretas, non, un pouco tamén de como vai o procedemento, en que situación se atopa, pois sí que tamén a raíz destas cuestións pois fixemos unha actualización do expediente e un pouco toda a situación e, bueno, o que xa tamén se comentou, non, compre lembrar que a Xunta de Galicia inizou novamente esta incoación para declarar como ben de interese cultural a chimenea da central termoeléctrica das Pontes, tras a petición ao goberno galego, pois tanto da veciñanza, do Concello e da Diputación. Isto sí que tamén é outra característica un pouco non endémica, pero, bueno, hai veces que sí que é diferenciadora frente a outros casos. Trátase dun procedimento que se está levando a cabo de xeito consensuado e coordinado coas entidades implicadas
e que conta co apoio da veciñanza e de todas as forzas políticas representadas nestas institucións. Sei que, bueno, aportan algunhas peculiaridades, pero que o grosso, non, desta primeira, esta nova actualización, pois sí que realmente vamos nesa línea e, ademais, co valor engadido o apoio da veciñanza, que tamén se ve que é moi significativo e importante. En como afectará, non, a instalación con un posible proxecto industrial ou como pode o mesmo, transmitirlles dende xa que en ningún caso a incoación como ben de interese cultural da chimenea vai ser un problema para a implantación dun novo proxecto que se quere instalar neste espazo. Eso sí que tamén de partida, vale? Isto é algo que tamén hai que, porque tamén revisando información, e como saben de longo, bueno, depende con que se compare, non? Pero como saben, hai unha serie de idas e voltas e de declaracións, pois isto sí que tamén é importante, non? Que non en ningún caso a incoación vai ser un problema para a implantación dun novo proxecto. Eso sí, o Goberno galego apoiará calquera iniciativa sempre que xere pois, riqueza, emprego, desenvolvemento, posta en valor do espazo, sempre cando cumpra coa legislación vixente e aparte dende todos os puntos de vista, tanto dende o punto de vista técnico, dende o punto de vista medioambiental, dende o punto de vista socioeconómico, que teña todos estes espazos. E máis, cando tamén estábamos falando de algo que tamén que se dixo, non? Máximo nunha comarca como a das Pontes. Ademais, alá de que sexa a zona de transición xusta, que este pois, a atravesar esa situación complexa da decisión do Goberno de España de pechar a central, bueno, todos eses outros elementos que ao mellor se nos van un pouquiño do tema, pero eso máis alá desa realidade, dende o Goberno galego, estamos traballando nesta incoación e sí que se apoiará, non é incompatible, senón que todo o contrario, sempre cando xere pois, esa riqueza ao territorio. Cando digo territorio, pois refírome a todas as súas variables. Entón, bueno, esa é un pouco a situación na que se atopa agora mesmo este expediente. Moitas grazas, señor Miramontes. Para aclaración, usted ten nova palabra, señor Golpa Cuña. Grazas, presidenta. Grazas, señor Miramontes, acaba de desmontar vostede un artigo pagado que saiu outro día na prensa onde a propia eléctrica dicía que tiña un proxecto aí electrointensivo, que non sabemos moi ben o que quere dicir, pero que era necesario tirar a chimenea para que se poida materializar. Grazas por desmontar que calquer proxecto pode ser compatible co mantemento da chimenea e, dentro do noso punto de vista, co mantemento do resto de instalacións que nos recollemos na nosa propia proposta. E permítame que, para rematar a miña réplica, que lle estenda un pouco máis en que nos fundamentamos ou en que nos baseamos para pedir o mantemento desas dúas fumarolas, desas dúas torres de evaporación, desa turbina con seus elementos auxiliares, e que dentro das nosas propostas, dentro das nosas emendas aos docementos da Xunta, dende fai xa 3 anos, levamos sempre unha vella reivindicación, a de crear un centro de investigación de desenrolo en materia de almacenamento enerxético nas Pontes García Rodríguez. Que Galicia é unha comunidade con excedentes na produción de electricidade é algo que din os datos da Red Eléctrica Española, por tanto non se pode cuestionar. E dentro dunha sociedade que pretende electrificar boa parte dos seus consumos, que agora mesmo están confiados a enerxía fósil, pois o almacenamento é algo clave para darlle para a xestión económica e tamén para a xestión técnica do propio sistema. Non hai tanto que tivemos ese gran apagón, a raíz dese apagón as tertulias radiofónicas inundáronse de inerciólogos, desta xente que demandaba inercia para o sistema, querían inercia para o sistema, moitas veces creo que non sabe nin que é o que provoca
a propia inercia dentro dun sistema. Pero mantendo unha turbina de 350 megavatios, unha turbina pequena, unha máquina que pesa varias toneladas, varias luces de toneladas, podemos manter esa inercia. E, por certo, para deleite dos inerciólogos, onte o Boletín Oficial do Estado, onte mesmo, publicou unha modificación do Plan de Desenrolo da Rede de Transporte de Enerxía Eléctrica 2020-2026 para incrementar a resiliencia da rede de transporte. En esa resolución engádense 12 novos compensadores síncronos rotativos. Que, bueno, para que non este moi posto no tema, son uns aparatiños que dan voltas. Básicamente é unha turbina que se pon a funcionar a demanda do sistema para poder crear esa inercia da que se pide nas tertulias radiofónicas. Entón, vemos unha oportunidade moi acaída a de manter un dos grupos e poñelo a funcionar como xerador de inercia síncrono. No canto ao custe sería algo mínimo, custe de adaptalo para que funcionara como compensador síncrono, e no canto aos prazos é algo case que inmediato. Un pouco máis de uns meses teríamoslo adaptado para funcionar. E seguindo no tema do almacenamento enerxético, desa proposta que nós levamos de referenciar as Pontes con un gran centro de investigación de desenrolo no tema do almacenamento enerxético, tamén é unha pena desperdiciar toda a infraestructura que leva asociada esa turbina, máis cando a propia eléctrica, cando a Enel Endesa, que non nos esquecemos que é unha empresa italiana, unha empresa pública italiana, pois desenrolou un proxecto na Toscana italiana, na central de Santa Bárbara, un proxecto de almacenamento térmico. A enerxía podes almacenar de moitas formas, neste caso é un almacenamento case novedoso, unha central de carbón reconvertida para almacenar enerxía térmica. E é curioso que ese proxecto que se desenrolou en Italia, que xa leva funcionando xa en 2022, comparte certas semellanzas co complexo das Pontes, posto que as dúas centrais de carbón teñen un ciclo combinado pegado, que sería o gran consumidor en algunhas horas dese calor. Unha das propiedades ou unha das eivas que teñen as centrais de ciclo combinado é o tempo de subida de enerxía a barra, é dicir, o tempo en que poden reaccionar diante dunha emerxencia. Se lles podemos suplir con calor propio, con calor almacenado, ese tempo de resposta redúcese en case un 200%, o cal sería un proxecto a ter en conta. Tamén hai que dicir que non é algo que sea extremadamente novedoso, pero, bueno, hai outros países e outras iniciativas, incluso a Universidade de Newcastle ten un proxecto tamén de almacenamento térmico con novos materiales de difusión, que nos alonxa un pouco do tradicional das sales fundidas, que se utilizan dende fai un par de décadas, con resultados moi dispares, por certo, sales fundidas que está utilizando o Estado alemán para reconvertir tamén vellas centrales de carbón, as que non tirou, as que non desmantelou, pois que está utilizando tamén como centro de almacenamento a través de sales fundidas. Por tanto, penso que hai unha oportunidade enorme de potenciar non só a chimenea, porque se deixamos a chimenea sola, isto é unha opinión personal de Xosé Manuel Golpe, de quen lle fala, nin siquiera do BNG, que se queda ali a chimenea como un símbolo fálico, pois é un gran reloxo solar, por iso temos que arroupala con algo máis. E tampouco me quero esquecer da memoria, dos vestixios que deben permanecer aí no territorio para non esquecer de onde vimos e para non esquecer a nosa propia historia industrial. E por iso consideramos que no canto de destruir hai que conservar, e no canto de eliminar eses vestixios do pasado industrial debemos darlle unha segunda vida para asegurar un futuro mellor. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señor Golpe. Xa para peche, ten de novo a palabra o señor Miramontes por un tempo de 5 minutos. Sí. Moi ben, bueno, pois reiterar un pouco eso, escoitamos o que plantexa, bueno, comentar eso sobre a situación, non? A cuestión, o obxectivo principal da cuestión de hoxe, pois eso, reiterar o que xa que lle comentaba ao comezo, o que xa comentaba ao comezo, non? Da situación na que se atopa, os técnicos e as técnicas da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural están a desenvolver todo este procedimento tendo en conta as nosas características, as características da lei, insistir que o traballo da Dirección Xeral destes funcionarios e funcionarias é excelente
transparente, entón, pois, irán un pouco transmitíndonos o transcurrir do mesmo e insistir tamén novamente, eu creo que un pouco tamén como peche do discurso eso que o goberno galego apoiará calquer iniciativa sempre que ser esa riqueza e que cumpra con toda a legislación dende todos os puntos de vista tanto técnicos, medioambientais como económicos. Nada máis. Pois moitas grazas, señor Miramontes, director xeral de Patrimonio Cultural, e despedimos desta comisión hasta unha moi probable vindeira ocasión. Moitas grazas aos señores deputados polo seu traballo, aos servicios da Cámara, e desexarlles a todos moi bo verano. Moitas grazas.